Estamos con Rubén López. Rubén, supoño que contento, regreso a Cataluña, titularidade, un goliño que sempre dá moita confianza. Sí, moi contento. A verdad que en Barcelona, pois, o ano anterior foi un ano que pasei moi ben, tanto a nivel deportivo como personal, e polo gol, pois tamén, porque creo que é polo que levo traballando todo este tempo, nunca baixei os brazos, e así me recompensaron. Así que moi contento. Pelexaches, tiñas ganas do gol, ata o final nesa xogada. Perdón. Na xogada do gol, pelexaches ata o final, metendo a perna. Sí, a verdade é que me estaban fallando un pouco as pernas xa a partir do minuto 70, pero bueno, tiña unha oportunidade hoxe de demostrar de que estou preparado e non podía tirar a basura, así que pues, hai que correr todo o partido. Falaba moi ben de ti o míster agora na sala de prensa, preguntaba un pouco que non é a túa posición natural, o lateral esquerdo, porque, bueno, que é importante para ti estar no campo, que eres moi bo rapaz e que traballas moitísimo. Sí, bueno, darles gracias ao míster e a todo o corpo técnico pola confianza. É verdade que igual non me está tocando xogar moito, pero eu estou aquí para sumar, tanto entrenando como apoiando os que xogan. Nada, sí que non é unha posición que, bueno, que sea ideal para min, pero se o míster me necesita de porteiro, pues póñome de porteiro tamén, donde faga falta. Gusta, cando realmente non estás xogando moito, ter esta opción na Copa do Rei e tamén que sexa aí na banda esquerda? Bueno, sí, é un pouco difícil, pero ao final é para o que traballamos todas as semanas e todos os días, para estar preparado cando che toque a oportunidade e intentar demostrar que estás preparado o momento que che toque. Falando do equipo, vaya xeira, non? Son 7 vitorias seguidas cos 2 partidos de Copa. Isto reforza a confianza para que o equipo este con personalidade e estar aí arriba, non? Obviamente, ao final, cando ganas, cando che salen ben as cousas, as semanas son máis doadas e todo parece que sale de cara. Entonces, agora, pues, intentar seguir prolongar esta racha o máximo tempo posible e seguir alargando todo o que poidamos. Como viches o partido? Moito mellor na segunda metade? Bueno, a verdade é que na primeira parte pues, é un partido un pouco trabado, un partido con dúbidas, porque, bueno, estábamos a costar. E despois sí que é verdade que na segunda parte, pues, mellor fútbol, xogamos mellor e ao final pues, levámonos o encontro para a Coruña. Unha dúbida non, Alejandro Pau, pase Cristian Herrera, toca algo o xogador, te queda perfecta, non? Sí, cando xa sabía que Cristian, que eso faino moi ben, é un gran xogador, sabía que me iba a filtrar e, bueno, cando vexo que atoca un pouco central, dixen, bueno, a ver se chego, a ver se non chego, sale o porteiro, meto xa así a punta e acaba entrando. Vale. Agora Riazor, na Copa, por certo. Sí, que está xogando na Copa, bueno, sempre gusta volver aí, non? Sí, o rival danos igual, que sean Riazor mellor, o rival que veña quen queira. A sufrir a Riazor. Vale, Grazas. gracias.